Marifé, como muller, e tamén imos aproveitar que como xornalista, contanos un pouquiño pois por que estás aquí e se hoxe fixeches parón. Bueno, pois estou aquí porque creo que é o que hai que facer a partir de agora. Empezamos un camiño no que non imos parar, imos seguir cara adiante e non nos van parar. O que queda claro é que se nos paramos todo o mundo para. En canto a facer folga, pois teño que decir que desgraciadamente non podo facer a de 24 horas, pois polas cuestións que xa se imagina todo o mundo. Temos a Feira do Viño ás portas e éme totalmente imposible, non por temas da empresa, sino por temas laborais da propia Feira do Viño, pero aquí estou axudando, apoiando, facendo como mínimo ese paro de 2 horas e todo o que poda no día de hoxe. Estamos como o resto das mulleres. Estamos nun día que é de festa, pero tamén de loita e de reivindicación de todas nós. Hoxe, fora da xeración a que pertenzamos, da nosa profesión, da nosa cuna, de todo, estamos aquí unidas polo vencellamento que temos todas, que é o máis grande, o de ser muller, e o de defender unhas políticas de igualdade dende a administración, dende todos os ámbitos, unhas políticas de salarios iguais e unha política, en definitiva, de igualdade para todas nós. Recollendo testigo de tantas mulleres ao longo da historia. Hoxe é o noso momento, tócanos a nós e agardamos que nos vindeiros anos non teñan que vir máis atrás de nós nesta loita que xa se fai eterna. Estamos aquí un ano máis, pois para reclamar os dereitos das mulleres que veñen sendo, ou que estamos sendo discriminadas ao longo dos séculos. Entonces estou por min, estou por as mulleres vindeiras e non estamos polas pasadas porque xa non están. Tamén a nivel, ti representas a un sindicato aquí en Chantada que, fixo fai todos os anos moitos actos e moito traballo polo Día da Muller. A muller labrega, que papel ocupa hoxe nesta folga? A muller labrega eu penso que sigue como a sempre, sendo a última que cotiza. Empeza normalmente a cotizar o home e despois, cando se vai acercando á idade de xubilación, pois empeza a cotizar a muller, cando leva, pois desde que naceu, traballando no agro, facendo as labores de todos os días, coidando os maiores, coidando os fillos. Seguimos na mesma rutina de hai 20 anos, 30, seguimos igual que sempre. Que podemos facer para cambiálo? Ademais, estar aquí xa é algo, pero que máis? Pois seguir manifestándonos e seguir concienciándonos nós mesmas, moitas veces, de que temos dereito e debemos facer que os nosos dereitos se cumpran. Eu fago folga todo o día. Non vou nin comer á casa, timos unha comida a miñas antigas compañeiras ex-concelleiras comigo no Concello, Maridora e Araceli. Por que hai que estar hoxe aquí? Hombre, eu creo que un pelín melloramos, non moito. Sigue sendo o que vivín no medio rural e o que sigo vivindo, non melloramos moito. É triste que a muller siga no medio rural sendo a que sostenta o fogar tamén coas persoas maiores, cos nenos, cas nenas, traballa na explotación como home. Chegan a xente que lles vai comprar, que negocia, non está o marido, non se negocia. Non está o teu home, non está tal. A min pasábame. Non está o Fidel. Pois xa viremos cando este a ir. O Fidel traballaba fora e eu era a que levaba a explotación. Seguimos nesas. Eu creo que non avanzamos nada. Incluso, diría que a veces as mulleres somos un pouquiño culpables. Eu, ao final, díxenlles, non está o Fidel, estou eu. Un home no medio rural, como pagou o máximo, pois cobra a xubilación máxima. Si ten a mala sorte de quedar viudo, cobra o da muller tamén, co cal se pasa a 1.300 euros. Eu quedei viuda, como non tiña o máximo cotizado, porque cotizaba encima, cotizou máis tempo o home. Eu, como tiñamos fillos estudiando na universidade e non chegaba para todos, pois eu
iba pagando por partes. E fui xuntando. Eu ainda xuntei algúns anos, pero de todas formas eu cobro. Hai viúdos na miña parroquia que cobran 1000 e pico de euros, eu cobro 700. Porque parte da miña paga son complementos. Creo que facer unha folga japonesa aquí non sirve. Eu non penso que sexa todo presión. Eu, cando tiña 25 anos, había moita máis presión que agora, saíamos ás calles, loitábamos, penso que é un problema da sociedade, que a xente fixolle ter un medo terrorífico, porque eu as miñas amigas que non paran ou que non tal é porque están aterrorizadas, porque no traballo amenazaronas co despido, con represalias, cambios de posto. Entón eu que penso que deberíamos romper é o medo que temos as mulleres, sobre todo unirnos e demostrar que unidas non hai que ter medo. Eu sei que hoxe moita xente non pudo vir nas circunstancias porque teñen varios traballos, varias casas que facer, entonces non poden, porque non todos os empleadores están dispostos a facer o que fixo a miña empleadora, a decir, pois eu hoxe arréglome, pero ti tes o teu direito. Moitos non lles dan ese direito ás súas traballadoras, e iso tamén é unha pena. É que se regularice a situación de moitas xente que está traballando nos fogares e que non teñen direitos. Pensamos que somos 4, que xa veñen os de sempre a decirnos que somos as histéricas, que estamos coa regla e, bueno, deixas berrar, pobriñas, que... E realmente estamos vendo que non somos 4. E a min pareceme que o que ocurriu, o que aconteceu co verde gallo lilás foi un reflexo de hasta que punto as mulleres estamos conectadas en todo o mundo e temos unha rede feita, sobre todo hoxe gracias ás novas tecnoloxías. Unha canción cunha letra potente que contén reivindicacións que creo que absolutamente todas as mulleres fan súas e fan propias e ningunha pode negar que o que di esa canción é real, deu a volta ao mundo. E non somos 4, e non estamos soas, e somos moitísimas. E se xa en esta vila somos todas estas, o sea, que non nos amilanemos, que non nos avergoncemos, que non calen nos o discurso de que somos 4, porque entón sí que a nosa forza mengua e aquí estamos vendo que temos moitos motivos para ser fortes, que somos poderosas e que somos un número de persoas o suficientemente importante como para que se nos escoite, polo menos. Eu quero romper unha lanza en favor de Pola Miúda, porque, a ver, levamos moitos anos celebrando, eu que son xa dunha certa edad, celebrando o 8 de marzo, non? Celebrando dunha maneira, eu canseime de decir que estaba hasta o moño, de que se reuniran as autoridades e leeran ali un manifiesto todos os anos, o mismo, o sea, a iso non anima a xente, porque estamos xa deso hasta arriba sin que se faga nada máis. Creo que o valor deste ano, o que haxa tanta xente, o que nos reuníramos tanta xente, non é casualidade. É dicir, isto non se fai por casualidade, é dicir, este ano sí que vamos a salir á rúa. Non, é que hai unha labor detrás. Eu sigo vos, inda que xa vos dixen que non estou participando activamente, pero sí que vos sigo, non? E encántame, creo que o estades facendo moi ben. E isto é o que está... Isto era o que estábamos esperando a xente que, como a min, xa estamos un pouco, apartadas. Queríamos que a xente nova collese ese testigo de tantos anos, esa chamarse feminista sin ruborizarse, sin avergonzarse. Somos feministas porque houve moita xente que morreu polo feminismo, que fixo da súa vida unha loita continua sendo feministas. Entonces, eso agora, se vos sodes capaces de tomar o relevo, será unha cousa moi importante e como se lograron outras cousas no pasado, vanse lograr agora moitas máis cousas no futuro. Hai un machismo e un micromachismo, sobre todo, que está super arraigado na sociedade. O sea, non o vemos a maior parte das veces, pero está aí. Nós estamos aquí por vos e por iles, na meirande parte. Era o que falábamos, pareceme moi importante a cantidad de xente que había hoxe. Quería facer unha pequena reflexión dende a perspectiva da xente nova.
paréceme que nestes días o máis importante é nun día marcado como hoxe, poñer a típica foto en Instagram de son feminista, loitando contra as mulleres, pola súa igualdade, etc. Sen embargo, durante todo o ano hai comportamentos machistas en moitísimas esferas da sociedade que son das que teríamos que darnos conta. Por exemplo, hoxe na folga, pois xa vedes os que estamos, da xente nova, sen embargo, de Chantada, moitísimas persoas que hoxe non están aquí puxeron o típico post de defendendo na igualdade, polas mulleres, etc. O que me gustaría nun futuro é que a xuventude deixase de aparentar nun día sinalado, e non facer tanto... E non deixarse levar tanto polo afán de ser popular, senón formar parte nesta loita que penso que nos atañe a todos. Por que secundaches a folga hoxe? Bueno, primeiro vou dicir que creo que hai un erro en canto ao que a xente pensa cal é o significante da palabra feminismo. Feminismo non é a superioridade das mulleres, senón que feminismo é a búsqueda dos dereitos das mulleres para atinxir unha igualdade. Non é para que as mulleres sexan superiores nin mellores que os homes. Estamos nesta folga non só para cambiar as mentes, que é moi difícil en moitos casos, senón para rachar con cousas que non se rachan só socialmente, senón que tamén xoga un papel moi importante a influencia política, a fenda salarial, a discriminacións laborais, o sexismo na publicidade, na educación, tamén moi importante a educación na igualdade. Para iso tamén temos que cambiar non só mentalmente, senón tamén na política. Que máis? Entón, fago un chamamento a que todos os homes se fagan feministas,